O Museo do Gravado de Artes inaugurou a mostra de Yolanda Carbajales en homenaxe a Isaac Díaz Pardo. A artista únese a creadores consagrados no Mugart. O sábado, a arte estivo presente no calendario cultural da comarca con Museo do Gravado de Artes como epicentro. O Mugart inaugurou a exposición homenaxe a Isaac Díaz Pardo de Yolanda Carbajales e a presentación do cartafol para bibliófilos. Orgullo para o Mugart que Yolanda Carbajales veña a unirse á liña editorial que nos levou a editar, a expoñer, a obra de grandes artistas na que xa se atopan Manuel Ayaso, Colmeiro, Alfonso Costa, Quintana Martelo e Beiras Manteiga. Mais é tamén un motivo de satisfacción engadido que a artista faga unha homenaxe a un dos grandes creadores e animadores culturais de Galicia, Isaac Díaz Pardo, e faino coa técnica da mesotinta, que exixe gran pericia técnica e unha sensibilidade especial, ben logradas en Yolanda Carbajales. A artista recreou, entre outras cousas, óleos, debuxos e pezas cerámicas do homenaxeado ás que lle engadiu a súa propia sensibilidade. Síntome feliz e honrada, ademais, constatando que son a primeira muller que participa nun proxecto desta índole xunto a mestres da talla de Manuel Ayaso, Colmeiro, Alfonso Costa, Quintana Martelo e Beiras Manteiga, artistas a quen tanto admiro. Desexo nomear particularmente e transmitirlles un especial agradecemento ás persoas amigas que me arrouparon neste proxecto colaborando cuns textos fermosos e cheos de agarimo no catálogo editado para a ocasión. María San Pedro Fernández, Xoán Pastor Rodríguez Santamaría, José Daniel Buján Núñez, M. Cartea, Xosé Díaz Arias de Castro, Héctor Picallo, Euloxio Ruibal e Pilar San Pedro. A autora das obras que conforman a mostra homenaxe a Isaac Díaz Pardo afondou tamén no cartafol e na dificultade da técnica usada nos gravados, a mezotinta. Cada unha destas carpetas inclúe 6 estampas que podedes ver na exposición, xunto a cadansúa matriz de cobre, realizadas coa técnica tradicional da maneira negra ou mesotinta. Son obras orixinais editadas unha a unha no meu taller, coas que rendo unha homenaxe a Isaac Díaz Pardo a quen a Real Academia Galega de Belas Artes dedicou o Ano das Artes 2025. Esta técnica que nace no 642 tivo unha grande importancia entre os séculos XVII e XIX como medio de reprodución e difusión de pinturas porque permite obter unha gama de gradacións tonais extraordinariamente ampla. O vicepresidente da Fundación Museo do Gravado de Artes, Javier Expósito, tivo palabras para a artista. Con lo cual me siento orgulloso de que hagas este trabajo. Orgulloso de que trabajes también mesotinta y que sea en esta casa donde inauguremos la exposición. Después seguramente tendremos ocasión de llevarlo a otros lugares para que, digamos, de alguna forma te sientas reconfortada en todo tu trabajo, que es nuestra obligación también. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, pechou o acto e destacou o talento de Carvajal e a figura do homenaxeado nas súas obras. Dialoga con un dos grandes intelectuais galegos como é Isaac Díaz Pardo, que, como xa dixo o pastor tamén, pois foi ese referente, non, ao que se lle dedicou o Día das Artes Galegas no ano 2025. Alguén moi coñecido tamén en Galicia pois por ser fundador de Sargadelos, que non coñece Sargadelos, algo que nos representa polo mundo adiante tamén, e que a mí me gustaría, pois, aproveitando que hoxe hai tanta xente, porque creo que é de xusticia, non, que este museo se dé a coñecer, que teña, pois, que seamos altofalante do que aquí pasa. Podemos decir coa boca moi chea que Ribeira conta, pois, Ribeira, e concretamente Artes, esta parroquia, conta co mellor museo de gravado de España. E que está a celebrar o seu 25 aniversario con diferentes exposicións. A carpeta para bibliófilos inclúe orixinais dos 6 gravados que forman parte da mostra dedicada a Díaz Pardo e unha edición única e numerada de 35 exemplares. O Concello de Ribeira conta xa co seu entregado en man por Carbajales.